Ira rompen silencios cando os crimes non se acordan, cando no espantallo dormen paxaros da desmemoria. Por iso voulles contar, levando cousa con cousa, poñendo unha febre luz nun lugar de tanta sombra. Era o ano 36, ano de sangue e afrontas, mártires da liberdade quedan tirados na foxa. E en agosto, o 17, disparan armas traidoras contra de xente inocente. Caeu Alexandre Bóveda na Clareira en Pontevedra, un vencer triste da historia. Se rescatamos os feitos, non deixaremos que volva. A Guerra Civil encheunos a memoria de foxas e o corazón de baleiros. Foi unha victoria que non trouxo a paz, porque cómpre romper os silencios, recuperando esa, a súa voz necesaria, de cantos alí a perderon. Eran da Frente Popular, anarquistas, republicanos, comunistas, galeguistas, sindicalistas, socialistas, nacionalistas ou insumisos á rebelión, ou inocentes inculpados polo dedo revirado de delatores vengativos ou arribistas do novo mando. Militantes todos eles dun anceio común que exaltaba a dignidade humana e a dos pobos. Querían dar creto á esperanza, esa que aínda hoxe semella que non chega. Eran bos e xenerosos, defenderon o soño dun mundo mellor e máis feliz. Mais espigaron inxusticias glorificando os abusos, conformando a tiranía para deixar todo oculto, tentando que o tempo borre o que o tempo ao fin descobre. Ninguén a culpa hoxe asume. Os herdeiros da victoria van diante e van dicindo que é botar máis leño ao lume. Mataron, martirizaron, escurecendo as auroras, enchendo a terra de sangue, de medo, loito e derrota. Os vencedores procuran impunes pechar as portas para negar a verdade, para anular a memoria. Venceron e aínda seguen administrando a victoria aqueles que aínda hoxe queren facer a noite máis longa. Perderon creto e razón, pois na mentira se agochan. Mártires son o mieiro e o pobo daralles gloria a tantos que un día soñaron unha Galicia máis nosa, pioneiros da liberdade.